Esta é a casa donde naceu Eduardo Pondal. Está Monte Branco, que se fai, que hai moito vento e se fai as montañas con area blanca. O escritor Eduardo Pondal adicoulle un poema. Porto de Navamures. Antes os veleros levaban a madeira para as minas de Asturias. Este refugio de aves migratorias. Esta é a casa de Isidro Pardo Pondal. Na entrada da de Laxe atópase a chiminea onde se secaba o caolín.